Ola, que tal? Moi bo día. Hoxe vou a facer o champán de vieiteiro, sabugueiro, sauco. A verdad que é un árbol que ten moitísimos nombres e moitísimas propiedades. Pero hoxe vámonos a centrar no champán. Esta é unha receta que é bastante simple, pero é simple porque só leva 3 ingredientes, que son as flores, agua e azúcar. Pero tamén é unha receta que ten moitos xeitos de fracasar, de salir mal, de que non nos fermente. Entonces eu quero vos enseñar, antes de enseñarvos a receta, quero vos enseñar todos eses trucos e darvos todos os consellos que eu sei para que vos sala ben á primeira. Así que vindes comigo á horta e presento-vos o meu sabugueiro. Este é o meu árbol de sabugueiro que plantín fai un par de anos ou así. Pero sabedes que está tremendo e ten un tronco xa bastante gordo. E a verdad que plantín un jarabulliño delgado e pequeno, pero dase bastante ben. Esa ten unha altura tremenda. É un árbol que cando ten as flores inunda todo arredor de aroma. Gracias a él veñen pois abelliñas, abejorros, outro tipo de insectos, mariposas ou así, axúdanme a polinizar a miña horta. E ademais é un árbol que podes podar ao teu antoxo e se non queres que sexa arbusto e que che ocupe demasiado sitio na horta ou no jardín, pois vaslle quitando todos os fillos que lle salan polo tronco, deixaslle o tronco limpo e conseguín que fose un árbol. Agora vou-vos a enseñar as distintas etapas de maduración dunha flor para aprender a reconocelas e poder recollelas no seu estado óptimo de maduración. E tamén saber por que fermenta, como funciona. Mirade, esta é moi pequeniña. Despois, mirar, esta sería un pouquiño máis grande, que xa ten as bolas un pouquiño máis formadas, ese é dun tamaño máis grande. E aquí temos unha que xa está moito máis madura porque xa empeza a abrir algunha floriña por aí polo medio. Pero bueno, isto aínda non se pode coller. Despois teríamos a flor que vamos a usar, que como vedes está toda florida, está bonitísima e a resende genial. E teríamos aquí unha que xa está pasada. A mellor maneira de collela é esta, a mellor non, a única. Esta é a flor que temos que coller. Para apañala, por aquí é difícil de cortar, pero se baixades da flor hasta o primeiro apéndice, só hai que doblar así un pouquiño e parte la mar de ben. As levaduras están presentes en casi todos os ecosistemas naturales. Así é nas flores, nas frutas, na agua, no suelo. E as levaduras que teñen estas flores son as que nos van a axudar a fermentar a bebida e, pois, mediante a súa digestión, que o que comen é azúcar, van a conseguir que a bebida sexa espumosa, que se pareza a un champán. Así como collemos a flor, non lavala, porque estaríamos lle quitando xa as súas levaduras, fannos falta. A parte, o aroma é moi intenso, entón, se a lavamos, vamos a quitar o polen, o aroma, non interesa.
por exemplo, se está chovendo 4 ou 5 días seguidos, esas flores non as usemos para facer champán. Podémoslas usar igual para comer. Para o champán, pois, eu non as usaría, porque non van a fermentar igual. Se lle faltan esas levaduras naturales, vai a fermentar ou moi pouquiño ou non conseguiredes fermentación e teríades que añadir pois outro tipo de fermento, non? Un tipo de levadura tipo viana ou así. Non levalas, por exemplo, así na man e ir andando e sacudíndoas, está guai que vayan ou nun xistiño ou nunha bolsa ou nunha caixiña ou así, para non andar a sacudilas e conservalas o máis naturales posibles. Tendes a opción de botarlle limón se vos gustase, de añadirlo. Non é unha cousa que lle faga falta á receta, porque non lle fai falta, pero se vos gusta, podedeslo añadir. É como se facedes un bizcocho e decidides botarlle unha ralladura de limón. Non é que lle faga falta, pero se che gusta, quedalle ben. Tende en conta que moitos cítricos que se venden no mercado están tratados e a súa piel non se pode consumir. De feito, moitas veces na etiqueta pon non consumir la piel non apta para consumo, porque están tratadas con unhas eras que sei que non son adecuadas para nós. Entonces, mellor sempre, se lle botades limón, que sea da casa, ecológico, que non teña produtos químicos, porque vanlle a quedar todos no champán. Entonces, eu hasta non teño así ningún limón maduriño no limoeiro, pero casi é preferible botarlle un limón verde que botarlle un limón como huele. Se o da casa é da casa. Pois eso, que é casi mellor botarlle, aínda que sea un limón verde, para lle aportar un pouquiño de sabor, que botarlle un limón da compra e ter dubidosa procedencia as cousas que lle botan por fora á piel. O prove do meu sauco non dá para moito máis. Entonces, como non me chegan estas flores, vou a ir a coller á beira do río, que na beira do río sempre hai, e se non en calquera beira, porque abunda bastante, de momento. Que vos iba a dicir? Se queredes vir comigo, podedesme acompañar, Queredes vir comigo a mirar por máis flores? Vinde, vamos! E uns pequenos datos curiosos de como traballan as levaduras e como interaccionan co azúcar que lle vamos a botar. As levaduras que están presentes en estas flores aliméntanse de azúcar. Elas comen o azúcar e, digamos que fan como unha digestión e transforman ese azúcar en CO2 e máis en alcohol. Non é que sexa moitísimo, pero hai no que ter en conta por si non queredes tomar alcohol. A cantidade de azúcar que llevamos a botar ao noso champán vai a depender un pouquiño dos gustos de cada persona. Vamos a partir dun mínimo de 60 gramos por litro, e a partir de aí podemos botar incluso o doble ou botarlle máis. Isto non quere dicir que despois en cada litro de champán vai a haber 100 gramos de azúcar porque foi o que lle botamos. Non, porque as levaduras van a comer, van a consumir, van a digerir e van a transformar en outras cousas, van a transformar en CO2 máis en alcohol. E seguro que algunha vez oístedes que esta receta leva unha cucharadinha ou dúas de vinagre de masán. Pero por que se lle bota? O vinagre xúntase cas levaduras e axúdalle a potenciar o efecto de lévedo. Entonces, non é unha cousa que lle faga falta, pero vouvos a explicar en que ocasións é necesario. Vouvos a enseñar o estado de dúas flores, a ver se podedes apreciar ben. Fijadesvos que hai algunhas flores que xa están como marronsiñas, así, un tono así como tirando a castaño. Iso quere dicir que esta flor está un pouquiño pasada. Pero, bueno, se non temos máis, tamén podemos coller esta.
que aínda ten levaduras. Agora, se está moi marrón todas as floriñas, xa non nos valería, non? Porque xa estaría pasada. Sin embargo, esta flor está, fijadevos a diferencia, vou vos enseñar as dúas á xunta. Se a flor está bonita, está no seu estado perfecto de maduración e madurou ao sol, xa ela mesma vai a fermentar perfectamente. Agora, se está un pouquiño pasada, como esta que vos enseñín, hai que axudar un pouquiño na fermentación. E entón é cando lle vamos a añadir unha cucharadinha ou dúas de vinagre de masáns, unha cucharada pequeniña por cada litro. Non lle vai a aportar sabor, simplemente vai a axudar as levaduras propias da flor a fermentar mellor. É opcional, o sea, tamén o podedes botar aínda que as flores estean en un estado perfecto. Eso xa entra dentro do gusto de cada quen. Non lle vai a aportar sabor, se queredes asegurarvos ao 100% que fermente ben, pois añadimoslle o vinagre. E hai un par de cousiñas que hai que ter en conta sobre a agua que vamos a usar. Non pode levar nada de cloro, porque lle vai a interferir á hora de fermentar. O cloro é unha especie de lejía e mata hongos e bacterias, e as levaduras pois tamén as pode matar. Entón non vamos a conseguir que fermente, ou vai a ser unha fermentación moi delicadiña e non vamos a chegar a ter o champán. Se a vosa agua é de grifo e ten cloro, sabedes que o cloro que se evapora se se deixa repousar. Entón, sacades a agua un día ou dous antes, deixadela repousar e xa o cloro se evapora. Se non, pois, non sei, agua de chuvia ou a miña agua é agua de pozo, non está clorada, entón non tería problema ningún. É polo motivo que xa vos expliquín que non se deberían de recoller as flores en días de chuvia ou se choveu un día ou dous antes ou así. E as flores poderémolas lavar ao chegar á casa. Por ese mesmo motivo non vamos a chegar á casa e lavar as flores, porque senón estaríamos las lavando e quitándolle o que nos fai falta, tanto o seu aroma, o polen, todo máis, sacudímolas por si levar algún bichiño, e nada máis. E cantas flores nos facerán falta por cada litro de agua? Depende un pouquiño do tamaño, porque mirad, non é o mismo que as flores sexan así, que sexan así de grandes. Se son así deste tamaño, que ven sendo como o diámetro dun pomelo cortado á mitad, faríanlle falta polo menos a cada litro 3 ou 4. Pero se son así unhas flores grandes, cheganlle 2. Pero podedeslle botar máis. O único que vades a notar é que o sabor do champán vai a ser moito máis intenso. Xa como remate final de consellos, que xa está ben, vamos a falar un pouquiño do cacharro no que o vamos a facer. Necesitamos cacharros de cristal. Bueno, de cristal ou de aceiro ou así. O que non se pode usar é, por exemplo, aluminio ou así, que poda interferir no lévedo, non? Eu teño cacharros aquí de cristal, que son de mafanas, e se non tendes tamén valen este tipo de cacharros que son como de aceitunas, así, entón que son cacharros así grandes, de litro, ou este incluso é de un pouco máis dun litro, ou destes cacharros que son do café. Entón, eu recomendo vos que ao principio fagades como varios cacharros de 1 litro solo e lle botedes diferentes cantidades de azúcar a cada cacharro e etiquetádelos ben para despois saber cal é o voso gusto, como vos gusta a vos de dulce máis ou menos, non? Eu vou facer 6 litros, entón fai falta unha garrafa grande. Eu teño esta de majuana grande e tamén teño esta. Cal é o problema destas? Que teñen isto tan estreitiño a boca que despois a hora de ter que quitar as flores e o limón, se lle botades ou así, é complicado porque non salen en por sí. Entón, o mellor para min é este cacharro que ten así a boca ancha. E agora, xa que temos consellos dabondo, saberedes que a receta facémola nun plis-plas. Para cada litro de agua, 2 flores, 90 gramos de azúcar, limón si nos presta e vinagre si fose preciso. Primeiro boto unha pouca agua e nesta agua, eu para 6 litros vou a botar un pouquiño máis de medio quilo de azúcar.
sobre 550 ou 60 ou así, boto yo aquí e temos que remexer. Este azúcar tense que disolver de todo, vale, na agua, porque senón quedaríanos no fondo e non lle sería tan fácil ás levaduras de poder alimentarse, non? Cando xa o azúcar estea ben disuelto, acabamos de botarlle a agua que queremos botarlle. E aquí agora temos que botar as flores. Non lle vamos a botar ninguna folla, vale? Se teñen así aquí follas verdes, quitádelles as follas mentres botamos, e todo este tallo tampouco, porque non é necesario. Levámolas botando na agua. Agora remexémolas un pouquiño. Cortamos o limón, podémoslo cortar en cuartos ou en rodajas, da igual como queiramos, incluso podemos exprimilo un pouquiño se nos gusta máis o sabor a limón. Bueno, o olor que ten o limón da casa, de verdade, ainda que estea verde, é algo que... Madre mía. Iso tamén é outra cousa que podedes probar nos cacharriños individuales, neste que vos digo de facer 1 litro en cada un, e a un botarlle limón, a outro non botarlle limón, e a outro botarlle, por exemplo, un cachiño de ginger, e probar cal sería o voso gusto, non? Entonces, como as flores que recollín están un pouquiño pasadas, neste caso sí que lle vou a axudar con unhas cucharadas de vinagre, e vou a botar, pois, 4 cucharadas, máis ou menos. Perfecto. Non se pode tapar de todo, porque aquí vanse a producir unha serie de reaccións químicas e ten que haber un intercambio de gases, non? Entón, con unha jasiña destas, bueno, esta é unha bolsa, pero unha gas ou un trapo calquera, temos que poñer, porque isto, cando empece a fermentar, vai a soltar un aroma moi apetecible. E as moscas e os mosquitos van a acudir a él para que non caian no líquido e morran aí e tal, pois entonces poñemos así a casa. Xa só me queda levarlo para un sitio que sea oscuriño e á tarde vou a dar unha voltiña ca cuchara e así, pois 2 días, movendo un pouquiño ca cuchara á mañán e á tarde. Leva xa un día e medio fermentando. Mirad, o que está sumergido na agua ten un color blanquiño e o que está en contacto máis co oxígeno na parte de arriba ten un color máis castaño. Iso é porque ten oxidación. Entón, para evitar eso, é polo que o hai que remexer 2 veces ao día. E de seguir apreciando que a agua se vai poñendo como turbia, así que isto vai ben, eso ten que ser así. Bueno, e por fin estuvo, 2 días e medio ou así, e xa o vou a colar e a filtrar e tal. Quero vos enseñar o aspecto que ten, vedes que está turbio, e si vamos a destapar, como sempre, a de arriba as flores están como un pouquiño castañas, e se o remexemos, na máis remexelo xa ides a ir notando que o líquido é como máis espeso, volvese denso, non? Sobre todo a menealo así un pouquiño, salenlle esas burbujiñas. Bueno, pois nada, isto xa está perfecto, vámoslo a ir a colar. Cando escollades as botellas nas que o vades a guardar, tedes que ter en conta que teñen que cerrar hermético, pero ten que ter unha apertura fácil, porque cada unha vez á semana, ou así, hai que deixar salir un pouquiño de gas, porque se pode generar demasiada presión e a botella pode romper, pode estoupar. Entón, ten que ser un cristal bastante gordo,
Non valen esas botellas que son así como para adornar ou para guardar agua ou así. Outra cousa é que o gardedes, por exemplo, en botellas de plástico. Tamén pode ser, tamén vale, pero tamén as hai que abrir unha vez á semana ou así para deixarlle salir un pouquiño de gas. E se non, botellas que son destas de champán ou así de sidra, tendes tamén esta opción con este tipo de xerres que son de meter así na botella e que serran así. E agora xa só encher as botellas. Eu vou a axudar de un embudo porque as botellas teñen a boca bastante pequeniña, poñelle o colador, pero ainda encima poñelle tamén esta gasa para evitar que lle vayan ningún tipo de impurezas, que vai o máis limpiño posible. E recordade deixarlle un cachino á botella sin encher para que teña holgura suficiente o aire, porque senón hai que ter cuidado porque poden romper as botellas. Bueno, pois eu só teño listiño e embotellado. Agora, hai no que deixar quietiño en un sitio onde non teñas que andar a movelo para nada, e hai no que deixar sobre mínimo un par de semanas, 15, 20 días, hai no que deixar quieto en un sitio oscuro. Cada 5 días, ou acordadevos polo menos unha vez á semana, hai que ir moi despaciño, sin andar ca botella a darlle golpes nin nada, e abrir un pouquiño e deixarlle salir un pouquiño o gas, porque vais a generar moitísimo, entón de vez en cando hai que sacar un pouco a presión que se genera en dentro. Sempre lle hai que deixar o cuello todo polo menos libre de líquido para que ese gas se poda acumular en algún sitio e non nos rebente as botellas. Ainda que envasemos así en botellas tamén de plástico, de plástico, tamén van a hinchar. Entonces, estas, si tendes que ter en conta que se as pousades en un sitio así plano, vanse a bombar tanto que a parte de abaixo vai a deixar de ser plana, vais a formar como unha pelota e vai vos a caer. Entonces, as de plástico, como van a coller forma de balón, tendelas que poñer xa nunha caixiña ou así, para que non vos caian anden rodando por aí. Como non vou esperar agora 20 días a que ese champán estea feito para vos enseñar, vou vos enseñar das anteriores veces que o fixen. Entonces, este é unha das botellas de plástico. Mirad, sempre se vai a formar no fondo un pouquiño de pouso, pero que iso é normal, en case todas as bebidas se forma ese pouso, non? E non sei se podedes apreciar que tanto o cu da botella como a tapa están abombadas. Non está plana, está abombada. Este porque ten moita presión en dentro. Entonces, por iso hai que, unha vez á semana polo menos, hai na que abrir un pouquiño, ainda que non sea de todo, para deixarlle salir. Ui! Que susto me meteu, eso que estaba prevenido. Ten moitísimo gas, entón hai que deixar salir un pouquiño, vale? Non de todo, porque senón perderíamos a gracia do champán, que son as burbujas, non? Eso con todas as botellas, fijadevos. Teño aquí outra, entón vou a deixar salir gas. Aviso vos, non vos asustedes. Aí está, deixamos de salir un pouquiño e volvemos a cerrar ben fuerte para que siga generando burbujas. Este que está recién coladiño de ahora mismo, podedes apreciar que o cu da botella, fijades vos como é metido para dentro, o tapón está totalmente plano. Bueno, pois esta botella, que é exactamente igual, fijade vos que o cu está botado para fora e o tapón está totalmente abombado. Este champán que acabamos de colar ahora mismo aínda non ten gracia, porque a verdade é que resende moi ben, pero aínda non ten nin o gustiño, nin a gracia das burbujas, nin tanto alcohol como vai a ter. Bueno, tanto, tampouco non é que colla moito alcohol,
que penso que pode chegar sobre 4 ou 5 grados, tampouco non máis. Pero cando se lle forman as burbujas e a gracia está guai, pois é a partir dos 20 días ou así. Entón, como vos dixen, hai que liberarlle presión ás botellas unha vez á semana, un pouquiño así que lle deixemos salir, xa lle chega. Vou a coller este que tamén é de unha cosecha pasada e vou a abrir para facer un brindis polo voso champán, que estou segurísima de que vos vai a salir ben á primeira, e se non vos sale ben á primeira, non desistades. Á segunda ou á terceira, será por sabugueiros. Hasta finales de verán, ides a ter sabugueiros por todos os lados. A cañeira que estou facendo na cociña. Madre mía. Este é como vos ten que quedar o champán. Bueno, a poder ser que non vos pase como a min, porque non a movín nada, e vedes que me quedou a botella casi pola mitad. Así que intentad aproveitar un pouco mellor que a min, porque se non quedáramos a cañeira para fregar como me quedou ahora a min. Saludiña por moitos anos e porque vos sala moi ben o voso champán. É que sabe a flores con burbujas. Saludiña.